despois, cada servicio do hospital ten dous ou tres laboratorios de investigación. Hai laboratorios de cardioloxía, endocrinoloxía, patoloxía digestiva, despois temos salas de conxeladores, temos unhas zonas onde hai uns microscopios que utilizamos para ver as células que tamén son comuns, e despois cada laboratorio ten o seu propio equipamento específico asociado á línea de traballo que temos cada un. Os tumores formanse cando as células empezan a proliferar de unha forma descontrolada, non? Algúnas desas células do tumor ás veces son capaces de escaparse do tumor e chegar ao sangue. E a través do sangue van a outras zonas onde poden implantarse e formar novos focos tumorais, que é cando a enfermidade é menos curable, non? Entón, no grupo de investigación o que facemos é intentar desarrollar técnicas que nos permitan estudiar estas células tumorais circulantes ou o material xenético ou outras partículas que proceden destas células tumorais, o DNA, os exosomas, que son pequenas vesículas que liberan estas células, e a idea é poder monitorizar a enfermidade dos pacientes dunha forma máis sinxela. Ata agora o que se utilizaba era tecido, pero o tecido ás veces é difícil de conseguir, e menos para facer os diagnósticos sí, pero para ir vendo como cambia o tumor, sabemos que os tumores cambian ao longo do tempo, para ir analizando ese tumor non podes estar biopsiando o paciente cada 2 meses porque é algo moi agresivo. Entón, estas técnicas permítenos saber como vai cambiando o tumor cada pouco tempo e así poder seleccionar mellor as terapias. En canto ás técnicas que utilizamos no laboratorio son moi diversas e non vou entrar aí en detalle, pero, por exemplo, este equipo é un equipo que é o único que está aprobado por a Axencia Americana que regula todo o que se utiliza en clínica. É o único que está aprobado para que cuantificamos esas células tumorais e que veamos ese valor de CTCs, esas células tumorais do sangue chamanse CTCs. Os oncólogos. E ao final do proceso o que temos é a mostra do paciente que está nestes cartuchos que son 2 imáns que de novo o que fan é levar todas as células unidas as partículas magnéticas a un mesmo plano, non? Que esteñan todas no mesmo plano. Isto métese aquí neste equipo que é un microscopio de fluorescencia semi-automatizado, colle a imaxe de todas esas células e envía esas imaxes aquí a este ordenador co que nos vamos a revisar todas as imaxes e seleccionar aquelas células que cumplen os criterios, podemos dicir que son células tumorais circulantes. Bueno, sabemos que neste hospital hai un grupo de oncoloxía que intenta desenvolver un proxecto vanguardista de investigación. Podrías decir que consiste? O proxecto de investigación que queremos levar a cabo ten o objetivo de desarrollar novas técnicas que nos permitan estudiar mellor de forma máis eficaz biopsia líquida, que é todo o material tumoral que está na circulación, esas células tumorais circulantes como material xenético que liberan estas células tumorais. É vanguardista porque é un tema no que se está evolucionando moito, pero ainda me quedan moitas cuestións por resolver. Nós non sabemos moi é algo que nos queda un pouco lexos. Podes nos explicar como que consiste o que é a biopsia líquida? A biopsia líquida, realmente, biopsia líquida é calquera fluido biolóxico que conteña
tumoral que podamos analizar e caracterizar. De forma habitual, a mostra biolóxica que se suele utilizar é o sangue. Entón, normalmente asociase biopsia líquida co análisis de sangue nos que podamos estudiar ese material tumoral. Para cando están expresado que se comenta a entregar este proxecto ou está utilizando de Dios? A biopsia líquida xa se está utilizando no grupo a nivel de investigación e a nivel clínico hai un porcentaxe pequeno de pacientes que tamén se están analizando con estas técnicas. O proxecto vinculado á campaña de micromecenado esperamos que comece a mitade deste ano. Que diferentes ten este método de modos ou que vantaxes poden haber? Os tumores van cambiando ao longo do tempo, non? Sabemos que evolucionan, moitas veces asociados aos tratamentos, desenrolanse resistencias. Non poderíamos estar estudiando, collendo un material, un trozo de tecido aos pacientes cada 2 meses. En cambio, un análise de sangue pode ser coller cada mes, cada 2 meses, cada semana, é moi sincero. Entón, a ventaxa é que é moito máis, unha mostra moito máis fácil de obter. E por que o goberno non financia un proxecto como este? O Ministerio sí dá fondos para a investigación, pero non son suficientes para facer todo o que queremos facer. Entón, esta é outra alternativa de captación de fondos, que non quere dicir que non haxa que mellorar os fondos públicos, claro que sí, pero tamén coa concienciación cidadá creemos que igual os políticos tamén se dan conta de que a xente se le importa a investigación. Acabamos. Sí.